A evolución da crise actual camiña perigosamente na dirección de favorecer exclusivamente os intereses do capital e a risco de que, ao novo, a clase traballadora e as maiorías sociais sexamos vítimas dun novo empobrecimento e vítimas dun novo saqueo aos nosos dereitos e ás nosas condicións de vida. Como na crise do 2008, os gobernos dirixidos pola Unión Europea siguen impoñendo políticas para salvar o capital, socializando as perdas, repartindo os custes da crise, pero privatizando as gañancias. A credibilidade do goberno, se é que aínda lle queda algunha credibilidade ao goberno español, pasa por derogar xa as reformas laborais antes de que siga avanzando esta crise, antes de que se sigan amenazando o noso futuro, antes de que a patronal siga tendo poder absoluto á hora de xogar co noso futuro, cos nosos postos de traballo e cas nosas condicións de vida. Por moito que o pretendan disfrazar con propaganda e, ademais, fano con grandes doses, con grandes pregamentos de centralismo madrileño e de permanentes chamados a esa lacra do diálogo social. Diálogo social que só fai engordar as contas de resultados das élites económicas e contribúe a manter as piores políticas que xa no 2008, con motivo da crise financiera, se nos están aplicando e que se manifestan nesa reforma laboral, na reforma das pensións, na reforma da negociación colectiva, na privatización de servicios públicos e de servicios sociais. Diálogo social tamén utilizado para feitos tan graves, para auténticos atentados como que se viviu nesta provincia coa firma do Convenio Provincial do Metal por UGT e Comisións nunha traición imperdonable. E todo isto acontece cando imos camiño dun empeoramento da situación económica e donde os despidos que xa levamos vivindo desde o 14 de marzo de 2020 estánse sumando por goteos novos despidos, pero tamén unha brutal caída dos salarios, unha brutal caída das rendas para máis sectores da clase traballadora. Na Galiza, a acción do PP e de Feixóo está a contribuir de forma intensa á destrución de empregos dos nosos sectores productivos, do comercio, da hostelería e de industrias estratégicas, levando a que hoxe non hai sector, non hai territorio a salvo. Comarcas enteiras da nosa nación, especialmente no norte de Galiza, en plena reconversión, en plena demolición. Esta é a aplicación suicida dunha política na que Feixóo se aplica de forma autoritaria e antidemocrática, iso sí, sempre ao servizo dos fondos de investimento, e iso sí, sempre de forma moi sumisa e a que Galiza fique na dependencia ao que Madrid e Bruselas poden determinar, a risco de que se cause un grave dano irreparable para o futuro do noso país. Camiño de querer facer Galiza un gran eucalital, un gran parque eólico e un destino turístico, facendo de Galiza un camiño de Santiago total. Non podemos permitir que o noso povo, que o noso país, non poidamos tirar proveito dos nosos recursos naturais, dos nosos recursos enerxéticos, para o noso desenvolvimento económico e industrial e para a xeración de emprego. Por iso, seguimos reclamando con máis forza que nunca unha tarifa eléctrica galega xa. Desde hai meses, así gavímonos mobilizando baixo a consigna e baixo as propostas de unha saída galega xusta, con propostas concretas para un verdadeiro plano galego de recuperación económica, industrial, de creación de emprego, de industrialización, que cree dereitos e servicios sociais. E neste momento histórico, no que estamos a vivir, é a mobilización, é a solidaridade, é a unidade de clase, é a combatividade, é a loita obreira, é a loita social, o camiño para avanzar na conquista dun futuro digno como clase traballadora e como povo galego. Chamamos a mobilización, mobilización, mobilización. Viva o 1º de maio!
¡Viva clase obreira galega! ¡Viva Galicia Seibe Socialista!